ustedes presentes neste libro da querida admirada María Pilar García Negro, profesora que nos honra coa súa presencia na Universidade da Coruña porque é honoraria honesta, en un acto no que tamén vai intervir un recoñecimiento douto nas nosas letras galegas, como é o catedrático de literatura, escritor e membro da Real Academia Galega dentro do ano 2004, o profesor Xosé Luis Axeiros. Con motivo do ingreso de Afonso Daniel Rodríguez Castelao na Real Academia Galega o 25 de xullo de 1934, Antón Vilar Ponte, en resposta ao discurso de ingreso do novo académico sobre as cruces de pedra na Galiza, afirmaba literalmente o seguinte: dicir Castelao é dicir Galiza, ou viceversa, de tal maneira que penso que se a nosa terra se afundise nun abalamento sísmico e se perderan non só o chan cos seus montes, seus vales, súas ribeiras, seus peiraus, as súas costas, sino tamén todos os monumentos que posúe e todas as bibliotecas e todos os seus habitantes, con que únicamente se salvara un libro, un folleto e unha colección de debuxos de cada especie de Castelao, habería dabondo, máis que dabondo, para que os eruditos futuros, arqueólogos da literatura, puderan reconstruir fielmente a alma original da asolagada Galiza. Con isto, ano 1934, Antón Vilar Ponte se poñía de manifesto de relieve a figura de Afonso Daniel Rodríguez Castelao. Agora, casi 90 anos despois, a Xunta de Galiza declara institucionalmente o ano 2025 como ano Castelao, cando se cumplen 75 anos da morte de Castelao no exilio. A cuestión é, servirá para algo? Ou será máis o mesmo, tendo en conta que é un feito innegable dentro da ausencia e da desatención oficial da historia de Galiza e das súas manifestacións culturais, a ignorancia e mesmo desprezo sobre a figura e obra de Castelao, ambas multifacéticas, de valor incuestionável e moi representativas do mellor que deu Galiza na política, na arte e na literatura nunha etapa tan crucial da nosa historia como foi a primeira metade do século XX. Servirá para marcar un punto de inflexión. Lembremos algúns feitos. Os seus restos mortais foron trasladados en xullo de 1984 dende o cementario da Chacarita en Buenos Aires, onde morrera no exilio en 1950, ao Panteón de Galegos Ilustres en San Domingos de Bonadal. O tempo demostrou cal era a verdadeira intención dos que a institución autonómica dirixían a operación, legitimar o marco autonómico e facerlle un segundo enterro que algúns quererían definitivo. Desde o ano 1986, en que se celebrou o centenario do seu nacimento por parte do Ministerio de Cultura e da Xunta de Galiza, a única lembranza oficial do seu nome é a utilización do mesmo para a concesión dunhas medallas que se entregan a diferentes persoeiros con carácter anual e que ocultan a falta de actuación real e en moitas ocasións concesión de medallas a persoas que para nada están ligados ou vencediados ou respetuosos co que representaba Castelao. No ano 1999, o Parlamento de Galiza aprobou por unanimidade a declaración de toda a súa obra como ben de interés cultural, mais a efectividade, a materialización desta medida, anos máis tarde, fíxose a través de unha aprobación dun decreto, o 249/2011, de 23 de decembro, isto é, casi 12 anos. E esta declaración de ben de interés cultural do que é Castelao e do que representa Castelao non ten suposto ningún avance real e efectivo no coñecemento da obra de Castelao, nin tampouco na permanencia da súa pegada entre as xeracións máis novas. No ano 2015, máis de 11.000 sinaturas de galegas e galegos promovían unha iniciativa legislativa popular co xeito de impulsar as actividades a desenvolver pola Xunta de Galiza para difundir e pôr en valor a obra e a figura de Castelao, que lamentablemente non puido prosperar por carecer da maioría suficiente necesaria de votos. Había dicir que o único que votou a favor desta iniciativa foi o Bloque Nacionalista Galego. Ante as preguntas que antes nos formulábamos, debemos responder que cumpre ter moito cuidado coa celebración oficial deste tipo de efemérides. Corremos o risco de que se celebren por nós para celebrar un Castelao que non o é, ou un Castelao que non o foi, por aplicar as acertadísimas palabras que figuran no limiar do libro que hoxe nos convoca, escritas por Pilar Pallarés.
Daí a importancia deste acto, deste libro que hoxe presentamos, e da autora que tivo ben orientarnos polo camiño do coñecemento sobre o que o Castelao é e o que Castelao foi realmente, por brincar coas palabras de Pilar Pallarés. Sen dúbida, arredor de Castelao no século XXI é un claro exemplo do positivo que pode chegar a ser sempre no avance do coñecemento do que somos como galegas e galegos de nación, o resultado que se obtén da acción que é pensamento e do pensamento que é acción. Non hai, en efecto, dicotomía entre teoría e práctica na persona que tan brillantemente escribiu, Pilar García Negro. Na medida en que a teoría, isto é, o que sostén na súa condición universitaria de profesora e investigadora, e a práctica, o que sostén como militante da causa galega, e o que sostivo como diputado do Parlamento galego, infórmanse, refórcense mutuamente ata o punto de chegar a ser verdadeira praxe transformadora en todo o que ten que ver, neste caso, coa promoción nun contexto adverso de Castelao e da interpretación e aplicación da súa figura e obras multifacéticas. Vexamos algúns exemplos. Ano 1984, a Federación de Asociacións Culturais Galegas publica un libro, Castelao contra a manipulación, no que figura a nosa autora, Pilar García Negro, con unha fermosa parte sobre a narrativa de Castelao e con unos obitutos, se me permite a expresión, bastante interesantes a respecto do que significaba Castelao. Ano 1999, Parlamento Galego, iniciativa para promover a declaración de ben de interés cultural da obra de Castelao. Quen foi a persoa que estivo detrás de esta iniciativa? Pilar García Negro. Ano 2000, ano Castelao, como consecuencia dos 50 anos da súa morte. O libro publicado por Edicións A Nosa Terra, alrededor de Castelao, María Pilar García Negro. Ano 2015, a iniciativa legislativa popular promovida por, entre outras entidades, Galiza Cultura. Quen encabezada promovendo e redactando o texto desta iniciativa? Pilar García Negro. 2024, 40 anos de silencio e ocultación, o ano pasado prácticamente. Galiza Cultura, en colaboración con Vía Galega, decide facer unha xornada específica para poñer de manifesto en que situación estaba Castelao, de aí o título, 40 anos de silencio e ocultación. Quen intervén para falar precisamente de como está Castelao 40 anos despois? Pilar García Negro. Por lo tanto, e xa remato, podemos decir, sin ningún tipo de apuro, que non é unha recén chegada. Dicir Pilar García Negro é dicir Castelao e viceversa. Dicir Pilar García Negro é dicir Galiza e viceversa. E quero rematar precisamente como comecei, antes de darlle a palabra ao profesor Axeitos e despois á protagonista, que obviamente é Pilar García Negro. No seu remate, na súa intervención de remate, no seu discurso en resposta á intervención de Castelao, Vilar Ponte decía o seguinte, e son unhas afirmacións que serven para a actualidade, teñen unha proxección atemporal, de feito podese dicir que é un clásico. Decía ele, toda Galiza en Castelao e todo Castelao en Galiza para Galiza. E cando os políticos galegos de hoxe, que sorrín sorreitanamente ante as cousas do noso heroi, xa sexan cinza de esquecemento na memoria dos paisanos futuros, o nome nunca mucho de Castelao tremelucirá en luz de abrente de diadas fecundas sino enternecedora. Si isto é así, é por obra e gracia de personas como Pilar García Negro. Moitísimas gracias e desexos con Bueno, boa noite a todos os asistentes. Eu xa lle dixen a María José que Pilar tiña que vir unha vez ao mes para encher o local e infundir un pouco de optimismo prácticamente en todos os que de alguna maneira estamos con ela estamos co seu traballo, non? Decía Carril que decir Pilar é decir Castelao, é decir Pilar tamén é decir Rosalía de Castro, porque é unha Rosalía prácticamente imprescindible no país, non? De calquera maneira, pois,
o que nos convoca agora é un libro, efectivamente, sobre Castelao. É un libro que empeza no título, non todos, eu sempre digo que non todos os libros empezan no título, pero este sí empeza porque justamente arredor de Castelao. Hai unha tradición anterior que falaba o pensamento político de Castelao, o Castelao artista que ten, son títulos de plenitude, de abarcalo, de absolutismo. Eu creo que se acolla un título que é un título ensaístico, que é un título de aproximación, que é un título que acadra co formato que ele elixe, que é un formato de conferencia, un formato oral, é un formato de defensa oral no Parlamento. Digo, falando xa do libro, dos 5 partes ou 5 capítulos nos que se divide esencialmente o libro, que recolle intervencións dela de tipo oral, non? Non é casual que colla justamente este título, porque arredor ou unha aproximación deixa sempre un marxe de que non se achega un ao núcleo agotando todas as posibilidades. Hai como unha especie de distancia de respeto na que caben todos os posibles lectores e que é, en definitiva, indirectamente unha invitación gozosa á relectura e á lectura, o que non o teño lido, non? De tal maneira que é moi importante porque, ademais, acae tamén ca obra de Castelao. Castelao viaxou, chámalle Pilar obra viática aos vellos onde, pero realmente viática prácticamente toda a súa obra. Por que? Porque el fixe incursións en todos os xéneros literarios, fixe incursións na pintura, no debuxo, no humorismo, por suposto na política, etc. Elixeu distintos formatos, pero sempre foron formatos persuasivos, sempre foron formatos que tiñen un único objetivo, como moi ben di precisamente Pilar, non? O contido da obra son 5 traballos que proceden de conferencias e demais que siguen tendo boa saúde, siguen tendo a frescura e siguen sendo útiles aínda hoxe. O primeiro, digo que son breves, o primeiro ten 29 páxinas, o segundo ten 18, o terceiro 28, o cuarto 30 e o quinto, que é o máis breve, ten 13, pero non por eso deixa de ser sustancioso, que completan despois ao final con unha adenda e cas palabras limiares 214 páxinas, moi doadas justamente de ler, e que a miña intervención é un pouco a consecuencia da lectura e que ten un único objetivo de convidar a xente a que o lea ou a que o relea incluso, non? O sea, eu creo que, para resumir e non alongarme demasiado, creo que hai 2 eixos esenciais e fago xa o resumo, digamos, da lectura, non? Un é, digamos, recuperar o discurso perdido como nación, é dicir, que secularmente Galicia foi invadida ideolóxicamente, foi invadida históricamente, filolóxicamente, é dicir, hai un discurso intromisor que ademais oscurece as pautas fundamentais do concepto de nación. Nesto coincide con Castelao, por que? Porque ela quere revivir justamente as palabras de Castelao para facelas presentes e que, en definitiva, sigan guiándonos un pouco a todos, non? Creo que isto é importantísimo porque enlaza, lóxicamente, con toda unha eiva histórica que vai moito máis alá do século XVIII, non? Dos séculos que chamamos séculos escuros, non? E, lóxicamente, como froito e consecuencia desta recuperación do discurso nacional, do discurso autóctono, do discurso xenuíno noso, bota man de toda unha serie de cuestións que, de alguna maneira, significan deturpacións e falsificacións a que se ve sometido o discurso de Castelao, non? Probablemente, unhas das máis de Pilar foi humorista, caricaturista, debuxante, ilustrador, pintor, narrador, ensaísta, articulista, dramaturgo, pensador e criador de doutrina política, non? E claro, como consecuencia de toda esa dedicación,
enseguida se corre que, de alguna maneira, tanta dispersión fixo que non traballara dabondo como para destacar en ninguna delas, que se queda justamente nesa mediocridade, etc. Non? Para abreviar moito, unha anécdota que moi coñecida, que é a da carretilla alfonsina. Alfonso Reyes, que foi un dos que contribuiu á mexicanidade, un dos grandes ensaístas que cultivou tamén todos os xéneros, resulta que tamén, que lle din, mediocre en todos, non aporta nada, non atopa nada, vacía libros, pero lóxicamente vive en constante roubo de ideas, pero que el non aportou absolutamente nada, non? Entón, un defensor deles contou unha anécdota do mundo industrial que conocemos todos, aplicada a outra moita xente. Uns inspectores están intrigados porque hai unhas persoas que saen cunha carretilla dunha gran nave e veña a traer a carretilla. Todos os inspectores empezan a inspeccionar o que levan, porque pensan que é, básicamente, mercancía fraudulenta ou mercancía de contrabando. Isto, hasta que se descubre que o que traficaban era con carretillas, non? Bueno, pois, con o que fai a defensa de Alfonso Reyes, Pilar faino de outra maneira, e probablemente non influenciado lóxicamente por isto, pero é o seguinte: cultiva todos os xéneros, pero están todos anoados por unha idea central. Están anoados pola idea de Galicia, están anoados pola idea de nación, están anoados por recuperar o noso propio discurso. E el fai incursións absolutamente en todos, pero a importancia non está nesa mercancía, non está nese formato. A importancia está no tema e no objetivo, lóxicamente, que el persigue, non? Aí é onde Pilar vai debruzando e vai pasando pola obra del, non a colle toda, pero colle o esencial, empezando pola relación que hai das estampas ca narrativa, por exemplo, non? Da importancia que ten o querer, chamalle a cultura simbiótica, por exemplo, nos vellos non debe de enamorarse, que xunta, pois, lóxicamente, pintura, música, danza, nun espectáculo, lóxicamente, en aquel momento, vanguardista, non? E que, sin embargo, a xente non fai máis que decir que si é antifeminista, que si é isto, que si... É dicir que vai, lóxicamente, refutando con argumentos prácticamente todas estas pexas, todas estas eivas, pedriñas que lle van poñendo na de Castelao, non? E claro, hai unha imaxe moi bonita que é iso, é dicir, toda esa colaboración del é como na pintura esa perspectiva, digamos, descentrada, esos cadros enormes, murais, que facían no Renacemento, que collían a escola filosófica e tal, e que teñen distintos focos de atención, é dicir, unha perspectiva descentrada. Pois Castelao fai exactamente ese gran mosaico que é o país e que vai coroando cas súas cousas, cas súas estampas, en fin, con toda a obra dramática, con toda a obra que óleo, en fin, todas as actividades, incluída, como non, a política, que foi realmente importantísima, non? Isto, podíamos tomar exemplos moi bons, porque que os hai, pero que pode os contar Pilar, e por outra parte a lectura é o que nos vai a poñer. Fala Pilar de crear, ou sea, de facer unha despresuización e unha desclasificación da obra de Castelao. Faime recordar a un filólogo antinazi, xudeu, que era Klemperer, que fala da lingua do Tercer Reich, non? Entonces, di el na primeira, prácticamente, que o artículo introductorio, e di que compre desnazificar o país, non? É dicir, estes homes que
puxeron o sufixo desen tantas cousas que había que desoscurecer, que había todo relacionado coa guerra, todo coa patria, todo cos heróis, e demais, el, como resumo, digo, isto é o que vou intentar é desmontar todo este discurso e desnazificado. Bueno, Pilar centra aí en dúas palabras, na despresuización e na desclasificación. Lóxicamente, pon exemplos e argumentos realmente pois moi significativos, non? Como, por exemplo, cando nun texto xa da adenda, que é moi importante porque acae como conclusión prácticamente de toda a súa tese que desenvolve durante nunha páxina, e moi cercana noutra, fai o contrario de o que non foi Castelao, non? Entón fai unha enumeración anafórica, é dicir, Castelao non foi un sentimental amante do seu país, metida moralista correctora a través da socioloxía da caricatura, non foi unha sorte de membro dunha organización non gubernamental, non foi un señador e moito menos un artista con certas veleidades políticas, non foi un galeguista na semántica láxica. Bueno, todo este non foi, vai, en definitiva, denunciando ao mesmo tempo pexas que a crítica desclasada e desleixada lle ten feito históricamente a Castelao, non? E despois, no mesmo contexto, vai a poñer toda unha serie de elementos do que realmente foi ou do que realmente ela lee que é Castelao, non? E números, un, dous en primeiro lugar, en terceiro lugar, por exemplo, o autor comeza a expresar nitidamente a necesidade dunha política galega, nada originariamente no país, en segundo lugar, da descoberta do país e de si propio como artista novo, etc. E vai enumerando as partes positivas que de alguna maneira van contradicindo todos os argumentos anteriores, non? Lóxicamente, todo este traballo é minucioso, moi minucioso, porque por exemplo, desmonta moitos argumentos desta crítica superficial que se lle fai, pois botando mante da súa estética realista, non solamente na pintura ou no dibuixo, sino na propia obra literaria, non? É dicir, e tanto é así que ela, cando xa chega por primeira vez a Castelao na década dos 70, e lee a Castelao, unha das cousas que lle sorprende, que nos conta no libro, é o coñecemento que tiña da paisaxe, da xeografía galega e do idioma galego. Isto, hai unha proba que certifica as palabras, ainda que ela tamén as certifica e documenta dabondo, que é cando o gran etimólogo, filólogo Joan Corominas fai un dicionario hispánico e incluye o galego, e incluye xa moito léxico galego, pregunta e indaga quen pode ser o escritor que de alguna maneira teña unha aproximación máis real e directa da lingua do povo. É Castelao. Os dous grandes escritores galegos que están representados e andan polo mundo inteiro, ben é verdad que nos dicionarios é un andar invisible, non? É un andar prácticamente mostrenco, que non miles e miles de palabras, valeirouse toda a obra de quen? De Castelao. Un dos aconsellantes deso foi o profesor Pensado, pero quero decir que son destes detalles un tanto crípticos, anónimos, pero que de alguma maneira certifica perfectamente a estética do realismo con que se achega á realidade. E que o expresa Pilar nunha palabra, é dicir, ela chegase a Castelao para ver o que mostra, non? E non o que ensina, non? O que mostra precisamente Castelao, que é justamente o povo, toda a cultura popular e todo o que está cerca do sentimento popular, non? Evidentemente, xo adiantou tamén o profesor Carril, que todo este é un traballo minucioso, é un traballo terrible que temos que agradecerle. Por qué? Porque achegarse a isto
é un estímulo para ler a castelao, pero ao mesmo tempo facilítanos a lectura, porque nos orienta xa previamente, non? Entonces, claro, na creación de ideas, porque o libro é unha creación de ideas, requírense cando menos tres cousas. Unha, que é, lóxicamente, o saber conxugar e relacionar todos os descubrimentos que se van facendo. Aquí están moitos deles enumerados, pero saber relacionados. Chamanlle no mundo académico a eso, pois, unha palabra así, a heurística, non? Hai unha monografía canónica dun crítico francés que titula Heurística e Hermenéutica. Bueno, pois, antes de que se inventaran as palabras, Pilar sabe conxugar todos estes elementos, sabe interpretalos, que hai outra cousa, que é a interpretación dos mesmos, e a hermenéutica, e sabe darlle forma escrita e textual para que chegue a nós de maneira lexible, de maneira non académica, non para unha élite, non para unha minoría, sino para todos nós, para que nos poñamos no camiño tamén, como non, de aprender a nación, de aprender a querernos e aprender a querer o noso idioma e aprender as nosas tradicións e costumes. Moitas gracias. Confésolles, antes de máis nada, que hoxe para min é un día feliz, non, felicísimo. Non vou dicer como está agora de moda o seguinte, porque non hai por que falar a moda, sobre todo cando son modas tan impostas. Un día felicísimo porque este convivio realmente cálido e multitudinario que estamos a celebrar hoxe aquí, pois, pola miña parte, agradecidísima, mas eu sei que hai algo que nos une a todas e a todos os que nos reunimos aquí. E é unha común devoción por Castelao, porque sabemos, sen hipérbole, que ele é a personalidade central do século XX galego, ou, se queremos maior precisión cronolóxica, pois, da primeira, desde logo da primeira metade deste século XX, veu con consecuencias moi productivas e moi ricas para o século XXI, como efectivamente queremos demostrar con este volume. Estou realmente moi leda de partillar mesa con dous mozos tan atractivos como os que me precederon no uso da palabra, e de tan alta autoritas. Eu non sei se teñen ou non potestas, mas autoritas teñen a toda do ponto de vista intelectual e tamén do ponto de vista patriótico, e así o demostraron. Tanto Xosé Manuel Carril como Xosé Luís Axeitos, así que eu non só agradecida polas súas xentís palabras tan agarimosas, senón tamén por algo igualmente o máis importante aínda, que é o poñer o dedo na ferida da miña intención con toda esa actitude, que é ler, saber ler castelao, ler no sentido amplo do termo, porque estamos a falar de unha descomunal obra artística nas artes plásticas, mas tamén dun escritor de creación, de un pensador, de un ideólogo, de un creador de doutrina política e de un político efectivamente exercente. E, aínda que o reserve para o final o agradecemento, vai ter o mesmo valor ou desde logo moi intenso pola miña parte, a Agrupación Cultural A Galiza Cultura e a Agrupación Cultural Alexandre Bóveda. Como modesto sinal deste meu agradecemento, quero convocar aquí a mesa, porque lle teño que facer entrega de un pequeno presente,
a presidenta María Xosé Bravo desta agrupación cultural e explico se trata de dous retratos de dous íntimos, claro, Castelao e Alexandre Bóveda. Eu coido que aquí é o lugar onde poden, si a presidenta e as socias e socios da asociación así o dicen, onde deben figurar. É o retrato de Pacheco, logo outros son moi coñecidos os dous, tanto de Alexandre de Castelao como de Alexandre Bóveda, pero tamén subliño un certo mérito histórico e é que estas fotografías foron editadas pola Nosa Terra, o semanario A Nosa Terra, en 1986, hai 0 ano, en que rememoramos e celebramos o valor da obra de Castelao o gallo do centenario do seu nacemento, en 1886, por tanto estou falando de 1986. E a Nosa Terra, o semanario fixo unha difusión masiva destas fotografías que non de isto a embarcación foi cousa miña, pero o que tivo difusión masiva foron estas fotografías que efectivamente xa cumpren o primeiro requisito de coñecemento de unha personaxe nosa, de unhas personalidades nosas, que é verlles o rosto xa nun tempo onde a fotografía non era excepcional, claro, xa non era cousa. Así que, se o admitides, pois eu feliz. E agora, naturalmente, teño que esmerarme o máis posible para non desmerecer as intervencións dos meus compañeiros de mesa, que efectivamente colócanme nun compromiso grande, porque atinaron perfeitamente a situar desde o que significa o título do libro até as consecuencias positivas que esperamos que como modesto contributo nos poda ter para este ano que foi tamén declarado ano Castelao. O título efectivamente ten esa intención que o profesor Axeitos xa aclarou perfectamente e é unha homenaxe oblicua, se queremos indicarlo así, a Otero Pedraio, claro, a unha obra central de Otero Pedraio. E tamén a esa concepción que todos eles, Vicente Risco, Castelao, Vicente Risco nos Inadaptados, Otero Pedraio, alrededor de sí, Castelao, Florentino, Cuevillas, todos eles, coñecida como xeración Nos ou xeración do 16 pola Fundación das Irmandades da Fala en 1916, isto é denominación de Ramón Vilar Ponte, aquí na Coruña mesmamente. Pois ben, esa noción que teñen de que descubriron nun momento das súas vidas xa universitarios, xente culta, letrada, formada na cultura oficial, ávida de coñecemento de outras culturas do mundo mundial, na fascinación, digo, que lles produciu descubriren o propio país. Entón, claro, é arredor de, non só con ese sentido de aproximación, senón tamén de que desa descoberta de sentírense e pensárense membros dunha comunidade ignorada como tal, e a partir de aí esa foi a alavanca ou foi o motor que puxo en marcha todo un labor
de construción que efectivamente atinxe todas as artes, a literatura, a oratoria e a novidade importantísima a partir de 1916-1918 que é a representación autónoma de Galiza. Falar de povos daquela altura, hai 100 anos, de protectorado, de un regime de protectorado, claro, aplicado a Marrocos, por exemplo, pois era cousa corrente, e xa do que se decata en primeiro lugar é que nós, povo galego, non merecíamos ser protectorado, non merecíamos ter trato de subordinación e de coloniaxe, en definitiva, a respeito do Estado, a respeito aquela altura da monarquía española. Ben, pois a partir de aquí, hai xa 25 anos, como foi efectivamente lembrado, pois a Xunta, no 50 aniversario da morte de Castelao, declarou aquel ano Castelao. De maneira que agora, 25 anos despois, en 2025, tamén estamos con ano Castelao, que lóxicamente habería que denominar Castelao bis, porque xa é o segundo. En fin, eu farei todo o posible para chegar con vida dentro de 25 anos, non sei, supoño que non, mas de outros 25, a ver se hai un terceiro ano Castelao, porque isto sí que é marmotil, non? Ou marmotesco. Mas, polo menos, a ver se chegamos co sentido no seu lugar ao ano 30, ao ano 2030, onde afortunadamente ficarán liberados os dereitos a respeito de Castelao. Os dereitos de que? Os dereitos de reproducción e de utilización en edicións ou utilización gráfica, facsimilares, etc., de toda a súa obra, cousa que hoxe está impedida ou entorpecida ou dependente da vontade dos posuidores destes dereitos. De maneira que será, entón, a partir de aí, pois esperemos unha boa nova. Por que digo ano Castelao bis agora, que debera ser chamado así? Porque sería de toda lógica que se fixese antes de denominalo segundo ano Castelao, pois unha avaliación do que significaron estes 25 anos, en fin, ou do que significou o primeiro nomeamento, ano Castelao, no 50 aniversario do seu falecemento. Isto tería toda a súa lógica. Cantos visitantes, por exemplo, tivo neste período o Museo de Pontevedra, que significou a declaración de ben de interese cultural, porque se tardou tanto en incoar o expediente correspondente, que imaxes libres podemos contemplar ou non de Castelao, que presenza no ensino obrigatorio. A xente, en 1986, por exemplo, houve unha exposición de alta calidade organizada, neste caso, polo goberno español, que celebraba ou rememoraba o centenario do nacemento de Castelao. Celebrouse tamén, realizouse un inquérito para preguntar, o descoñecemento era realmente grande, era pavoroso. Reparemos en como Castelao no seu tempo foi unha persoa, mesmo entre público popular analfabeto, estamos falando de cifras de analfabetismo moi altas, a aquela altura, hai 100 anos, enormemente popular. Era frase corrente que a xente dixese, sí, claro, cousas da vida, como diría Castelao. Isto era unha frase repetida e a xente chegaba, comprendía perfeitamente ben, foron centos e centos de estampas ou de viñetas as que popularizaron o seu nome como humorista gráfico nas páxinas do Diario Galicia, por exemplo, e noutros máis,
as cousas da vida, efectivamente, con ese título. Por tanto, 25 anos despois, seguimos a formular, ou eu polo menos, sigo a formular a mesma pregunta. Entón, realmente, case que causa dor que teñamos que, máis unha vez, verificar que dependemos para ver obra de grande formato de Castelao, como o retorno do emigrante e o retorno do indiano, pois de que a Fundación Bancaria que posúe estes cuadros se decida a expoñelos temporalmente, que tamén dependamos de ir correndo naturalmente en todas as ocasións ao Museo de Pontevedra para poder ver as estampas secuestradas ou clandestinas ou inencontráveis até hai moi pouco tempo do álbum Nós, nada menos, ou os gravados do libro Cousas, ou os álbumes de guerra e as súas 31 estampas, desde Galicia Mártir, desde Atila en Galicia, editados ambos en Valencia, e 11 milicianos, editados xa en Nova York. Ou poderíamos, efectivamente, así seguir, ou que teñamos, efectivamente, pois unha nula ou moi exigua presenza no que citei no ensino regrado. E todo isto contrasta, por iso digo dolorosamente, coa atención que outros bultos artísticos ou históricos, tanto da cultura española como da catalá ou como da vasca, xa non digamos da francesa ou da italiana ou de outras centrais do ponto de vista económico, teñen dos seus propios elementos máis significativos. Vamos, é que xusto é todo o contrario en moitas ocasións do que estamos padecendo aquí. Quero dizer, por fora, e non hai que ser de Bilbao para isto, digo de Bilbao no sentido chistográfico da palabra, non? De autoestima elevada. Non, por calquer lugar do mundo normal teñen 4 pedras e esas 4 pedras van ser o non plus ultra. Claro, vamos, non o invento, eu recordo escoitar o guía moi pacientemente pola miña parte en Marsella, que dicía que restos romanos como aquelo, non. Eran, entón, eu calada, de Lugo, servidora e de Lugo, como algunha amiga que aquí nos acompaña. Entón, te digo, é de risa, despois aclarei, dixen, mire vostede, eu son, sí, la Galiz, sí, pois voulle aclarar dentro de la Galiz, efectivamente, a cidade de Lugo que é o que ten. Unha muralla única na descendencia de todo o imperio pola súa conservación. Bueno, moi ben, pois xa me informarei e moitas agradecemos, efectivamente. Ben, quero dizer que isto é cousa común e entón, realmente, pois claro, Castelao, onde ten nome, dá nome a unha rúa, ou onde ten un busto, onde ten unha estatua, pois figura, claro, nun roteiro, nun urbano, nun nomenclator, pero claro, polo menos deberíamos aspirar a que un mínimo da súa obra principal fose coñecida para poder ser efectivamente aprezada. Ben, e entón, en que baseei eu en primeiro lugar? Insisto até a saciedade nalgo que xa foi apuntado aquí polos meus compañeiros, e é no carácter unitario da obra de Castelao. Non é que sexa un pouco artista, un pouco literato, un pouco pensador, un pouco político, é que ímolo aclarar coas súas propias palabras. Toda a súa obra, de toda a vida adulta, compre enfocala desde esa intención e con esa finalidade expresa de servizo
ao povo galego. E entón aí o formato vai ser diferente, vai ser moi rico, moi fecundo artísticamente, e vai ser moi variado en toda a súa produción, en toda a súa actividade. Cando falamos, por exemplo, de Castelao escritor, estamos falando da palabra plenamente aplicável a él, entendendo a literatura de creación como un traballo experto, non como un hobby ou como un diletantismo. É un ourive da palabra. A prosa de Castelao está tan afinada e tan medida como a do ourive que traballa con toda a finura e con toda a precisión unha alfaia, unha xoia. Se falamos, por exemplo, de sempre en Galiza, non cito o pecador ou pecadores, cito o pecado, non é un libro malo de entender porque non se sabe moi ben o que é. Bueno, pois, isto foi aínda recentemente expresado así. É un libro, é unha obra riquísima, composta por 4 libros, os 3 primeiros previstos para o primeiro volume, e hoxe lemos o 4º libro, integrado nesa obra, porque Castelao faleceu, ese 4º libro ia ser o primeiro de unha segunda entrega de Sempre en Galiza. A súa morte xa o impediu. Claro que é un libro complexo que reúne unha miscelánea de moitos elementos, por iso é o que lle dá a súa fertilidade e o seu interese extraordinario. É un libro memorialístico, sí. É un libro que fai reconto documentado de moitos episodios da historia de Galiza para comprender aquela sincronía dos anos 30 e dos anos 40 do século XX. É unha obra que fai naturalmente unha fotografía tamén, como non, do tempo da República abruptamente interrompido, violentado polo levantamento militar e o inicio da Guerra Civil. É un libro que contén inevitablemente trazas autobiográficas, por suposto, porque, claro, Castelao xa viveu baixo o goberno de Lerroux con Alexandre Bóveda, o desterro funcionarial en Badajoz. Tratábase de esganar o nacionalismo galego, o Partido Galeguista, Castelao secretario político, Alexandre Bóveda secretario de organización, un desterrado a Badajoz e outro a Cádiz. Non foi efectivamente así, afortunadamente, para nós, mais ese é o inicio logo, como Castelao despois escribiría, xa do seu desterro, do seu exilio definitivo, porque despois de, en Madrid, ele e outros deputados galegos entregar, mellor dito, o texto do Estatuto aprobado o 28 de xuño de 1936 e de entregalo oficialmente e solemnemente ao presidente das Cortes e ao presidente da República naqueles días do Ecuador do mes de xullo, pois a continuación xa se desatou o inicio da barbarie, da guerra civilista. Castelao xa non pode tripar o país, xa non pode volver pisar, volver estar aquí físicamente. Pois ben, imos situar, se me dan permiso, unhas palabras que a escritora Mari Carme Krukenberg no ano 1995 nos ofrecía de recordación a respecto do seu coñecemento de Castelao. Ela viaxa por razón matrimonial a Buenos Aires, desde Vigo, desde o porto de Vigo, e na capital da Argentina o Arturo Cuadrado leva a casa de Castelao, pero Castelao está xa moi doente, vai viver moi pouco tempo. Ela rememoraba así: aquel pensador, político, debuxante, médico, escritor, perto xa das portas da escuridade eterna, demandaba de min, como de tantos outros, a fe
e o afervoamento de un xoven das máis íntegras e puras esperanzas no porvir do país e dos seus habitantes. Nos 2 encontros que tiven con el, invitoume a non esquecer a lealdade que obriga a facer a historia deste povo. Non o volvín a ver. Tristemente faleceu, atopándome eu no Brasil por aquelas datas. Pero a súa imaxe e as 12 palabras que teño ainda presentes hoxe gardareinas no meu peito como un preciosísimo galano. Contounos logo en persoa Mari Carme Krugman máis anécdotas ainda destes encontros, porque Castelao era moi amigo de un abogado parente dela, tío dela. Isto cadra perfeitamente o que ela recorda con algo que Castelao xa nos indica no ano en que a presenta en Buenos Aires sempre en Galiza. El exprésase así: celébrase o 2 de xullo en pleno inverno austral, o 2 de xullo de 1944, a presentación pública de Sempre en Galiza, perante máis de 1500 comensais en un grande restaurante de Buenos Aires. Quen están, quen o acompañan? Naturalmente galegos, colectividades galegas da abondosa emigración, republicanos españois, exiliados tamén, nacionalistas vascos e nacionalistas catalás. Os vascos en concreto celebraron sempre como unha figura súa, deles, ou no órgao Eusko Deia Castelao aparece constantemente, de aí que Iñaki Anasagasti fixese no seu día, hai décadas, claro, a tese de doutoramento, se fixe o doutor, sobre Castelao. Ben, entón, este é o público, efectivamente, que hai, e Castelao, entre outras, pronuncia estas reveladoras palabras. Di, vou traducir: levo 4 anos a conviver convosco, e sabedes que non gosto de hipocrisías nin de vaidades, e, por tanto, podo permitirme o luxo de formular ante vos un xuízo sobre a miña propia obra e sobre min mesmo. Alá polo ano 18, dei a coñecer o meu álbum Nos, no que plasmaba as dores do povo galego e as súas ansias de xustiza e de liberdade. E ao ver que os meus debuxos conmovían o corazón das xentes máis e mellor que os versos e a prosa, daquela os caciques e os seus servidores acusáronme de literato, como a quen di de intruso, para desvalorizar a miña arte e por isto os meus sentimentos. E despois de 30 anos de meditación e de experiencia, atrevínme a publicar un libro no que trato de levar a categoría de idea o que no álbum Nos era puro sentimento, e ao ver que as miñas razóns conmoven a conciencia galega, entón exáltase a miña personalidade artística, exagerándoa, co piadoso fin de desvalorizar a miña ideoloxía política. Claro está que eu non fui nunca un político profesional. A política non foi nunca a miña profesión, mais si a miña vocación, a vocación de toda a miña vida. Comparade o sentimento galego dos meus primeiros debuxos coa idea galeguista do meu recente libro, e veredes que son unha mesma cousa, e veredes que eu souben conservar-me idéntico a min mesmo e que a miña vida moral e política é unha liña recta como a faixa azul da vosa bandeira. Aplausos. Eu non cultivei endexamais a arte pola arte. A arte para min non foi máis que un elemento, un recurso, un medio de expresión. E co lápis ou a pluma só quixen ser un intérprete fiel do meu povo, das súas dores e das súas esperanzas. Debuxei sempre en galego, escrevín sempre en galego, e se tirades o que hai de galego e de humano na miña obra, non ficaría nada dela. Ben, estas palabras son testamentares. Castelao non chegará a viver nen 6 anos máis. Polo medio, entre estas palabras e o seu falecemento, está o seu ministerio en París, no goberno Giral, a súa volta
a Buenos Aires e a súa constante defensa das colectividades galegas, da organización a través do Consello de Galiza de un órgano de representación en pé de igualdade co goberno vasco e o goberno catalán no exilio, que xa estaban constituídos como tal, e a partir de aí, pero ele en vida xa padeceu ese retallamento ou ese desdén, ben pola súa arte, por meterse a político, ou ben directamente da súa política por ser un artista perdido. Isto el xa o viveu en vida. El colabora, por exemplo, nos inicios dos inicios, en Vida Gallega. Logo renega cun louvável sentido de autocrítica desa primeira etapa, claramente. Cais eran os debuxos ou as viñetas, aquí no libro aparecen reproducidas algunhas, para que se comprenda ben esas palabras de Castelao. Que tipo de viñetas eran? Pois, por exemplo, un contrazo, ademais así, moi grosso, tosco, diríamos. Un pai labrego, campesino, que reñe ao neno. Non vayas ás fresas, que che hincha a barriga. Porque, claro, se o pequeno as come, lóxicamente non se pode vender, que é do que se trataba, de obter algún diñeiro, claro. Na viñeta seguinte, a nai do pequeno, a muller do home, cunha barriga xa prominente, porque vai ter outro pequeno, papai, papai, mamai foi ás fresas. Isto é do que renega Castelao. Ou outros deseños, tamén da mesma época, pero xa, diríamos, con algo de ambigüidade, porque, tamén coido que está reproducido, unha paisana, pode ser unha labrega, pode ser unha mariñeira, pode ser unha leiteira, pode ser unha criada, perante o imponente estrado en que o xuiz todopoderoso a vai xulgar. Palabras, bueno, o crucifixo, o retrato, naturalmente, do monarca, todo esta atmosfera, este ambiente intimidante. Pregunta, diga usted, ¿la han herido a usted en la reyerta? Ela non entende nada. Non, señor, foi un pouco máis arriba. Aí temos a ambigüidade do humor, do que Castelao renega, que vai facer rir moito aos galegos colonizados considerados superiores. Mira tú, que bruta, que ignorante, mais por aí tamén comeza a ver xa aquí, en concreto nesta, o indicio de un conflito lingüístico ruidoso, porque efectivamente non hai comprensión do que e do papel, naturalmente, da xustiza. Algo case que diríamos indiciario a respeito do que logo Eduardo Blanco Amor vai desenvolver perfectamente ben na novela A Esmorga. Ben, Castelao, en resumo, renega, di, eu acúsome de ser autor desas carantoñas porcas dedicadas aos que a regalía dos licenciados de universidade, preparados para, efectivamente, para rir de nós mesmos. Entón, cando Castelao comeza a colaborar na Renacente a Nosa Terra, 1917, en concreto, os de Vida Gallega atácano, porque é un artista perdido. Meteuse a político, é un artista perdido xa para Galiza. Claro, entón aí Castelao xa vai facer arte, por certo, con grandísima mellora estética, cunha finura do trazo moi visível a partir, como digo, de 1917, e xa entregado a unha representación digna, claro, do pobo galego e dos dereitos, das necesidades, da propia cultura da maioría social galega, que en termos laborais estaba vinculada
á terra e ao mar, ou a ambos, de forma moi clara. E entón Castelao aí xa sae do rol previsto para el por clase social, por estudos, por talento, por ilustración, sae completamente e asina, como xa o fixeron Rosalía de Castro e outros dos restauradores do século XIX, unha alianza, insisto, fora do seu status, fora da clase social á que podía pertencer, e fora, naturalmente, dese papel de asimilacionista ou de colaboracionista coa españolización e coa colonización da Galiza. De maneira que, claro, xa temos unha personalidade completamente definida. E entón, aí, o que é definível como arte simbiótica, que nomeou Xosé Luis Axeitos, ten exactamente o seu centro, e en palabras de Carballo Calero, que eu suscrevo plenamente, explica os antecedentes, ou explícase e explica os consecuentes, pois nun volume como este, como cousas. De modo de maneira, eu xa sei que é moi rudimentario, é nada século XXI, é anticuado completamente traer un libro na mão e tratar de que o vexen vostedes, pero non é, ainda sendo anticuado e rudimentario e todo o que quixeren, pero é moi intencionado pola miña parte. Porque esta edición que eu teño, que é a dos meus tempos de estudante, ten exactamente, aquí está, xaneiro 75, ten exactamente 50 anos. E daquela as edicións de Castelao tiñan respeitada moito máis a natureza da obra orixinal do noso autor, onde nesta obra en concreto é fundamental contemplar a un lado o grabado, aquí está a Marquesiña, e a outro lado o relato. Chamámoslo relato, pero xa Vicente Risco escreveu nas páxinas de Nós que Castelao inventa un xénero novo. Son as cousas, efectivamente. Hai unha concentración narrativa extraordinaria e aquí temos un 50-50, un 50%. O artista plástico analizará, ou o historiador, a historiadora da arte, poderá reparar máis na parte gráfica, e o analista da literatura galega no texto, pero ambos son complementares, ambos son absolutamente inseparáveis. E así é como compón as maravillas, as 44 maravillas que constitúen este volume. Imos ler a primeira, porque é un poema, como Carballo Calero tamén analizou no seu día, é un poema en prosa. Nos esta prosa podémola reescrever en versos, en decasílabos e heptasílabos perfeitamente. Chámanlle a Marquesiña e os seus peíños onde xamais se calzaron. Vai a fonte de Pelica Patacas e chámanlle a Marquesiña. Non foi a escola por non ter chambra que por e chámanlle a Marquesiña. Non probou máis lambetadas que unha pedra de azucre e chámanlle a Marquesiña. A súa nai é tan probe que traballa de xornaleira na casa do Marqués e aínda lle chaman a Marquesiña. A explotación laboral e a explotación sexual unidas e transmitidas deterministamente de nai a filla. E isto cunha prosa cuidadísima onde a compaixón do autor, porque aquí non hai sentimentalismo nem hai lacrimoxenia, pero si hai compaixón no sentido etimolóxico primigenio do autor, pero só esta compaixón, só esta pena que lle produce a anti-infancia da Marquesiña, obrigada a traballar como unha adulta e aínda por riba cargando co nome de quen forzou a súa nai, do Marqués, do dono, en definitiva, de vidas e facendas e das mulleres en particular,
pois só hai dous elementos lingüísticos que definen claramente cal é a sensibilidade do autor. Peíños, porque eso non son pés pequenos, son pés que dan pena, porque están descalzos. E o adverbio aínda, e aínda lle chaman a Marquesiña. Esta é con exclamacións, a frase exclamativa final. Pois ben, aquí temos un painel de enorme interese do ponto de vista histórico, sociolóxico, económico, filosófico aínda, por suposto, moral. Pensemos en cousas como a que nos fala ou a que comeza a vella non para de gabar a súa felicidade, porque quixo ter unha filla. Efectivamente, ten a filla, e esa filla é a que mira por ela na vellice. É as súas xanelas, os seus remos, todo ese vocabulario metafórico de extracción mariñeira. Ela está feliz por ter tido esa filla. A voz exterior pregúntanlle: e quen é o pai desta? Quen foi o home pai desta filla? E dixo: non sei, non me acordo, pero abenzoado sexa o seu nome. É dizer, algo que na moral dominante de noutras culturas, noutros povos ou noutras civilizacións sería aberrante, e que aquí explica, efectivamente, sin xulgar, por eso insisto en como Castelao amostra e non ensina. Non se trata de que idealicemos nada que nos pertence, senón simplemente de comprendelo humanamente nos seus termos. Pois ben, entón temos un Castelao pintor, ilustrador, autor de debuxos e de grabados en altísimo número, e aí temos esa arte xa encaixável como artista plástico, sen máis. Temos despois un outro paso onde xa vai aparecer a viñeta ou a estampa ou o debuxo con un pé. E aí temos unha obra senlleira, porque o propio Castelao di que todos eses debuxos, todos eses homes seus, son realmente, darían para compoñer cada un deles unha novela. Isto dio o propio Castelao. De que estou a falar? Dunha obra que cumpre este ano que estamos, 100 anos, que son os 50 homes poder reais. O título xa é humorístico, claro. Toda a obra, en número de 50, como indica o propio título, vai incluir retratos, caricaturas, sempre anafóricamente, co mesmo enunciado: o home que, o home que. Ou, por exemplo, pois vai aparecer o home, un tipo así con moi aspecto de prepotente, de querer comer o mundo, o home que pensa que ten unha patria moi grande. Ou, noutro caso, pois un pobre de todo, pero di: o home que mercou un can para teren que mandar, que é moi significativo tamén, é moi actual, por certo. En fin, aquí aparece esta que seleccionamos, entre outras moitas que poderíamos, por se non se lee ben, o home que se casou con Ramona para forrar unha criada. Ben, isto de plena, en todo caso, plena actualidade tamén, máis, claro, lévanos aquel aristócrata inglés, economista, que afirmara que se el casaba coa súa criada, descendía o Produto Interior Bruto do seu país, claro. E aí temos esta idea en Castelao perfectamente expresada, e ademais con todos os elementos gráficos necesarios para ver a psicoloxía de un e de outra.
como ven, o primeirísimo plano está ocupado polo capital diñeiro. O avaro, porque este é unha tipoloxía universal, a figura do avaro, coñecemos sobradamente en todas as literaturas. Pensemos en Molière, na francesa, pero en fin, nas greco-latinas, por suposto, é unha personaxe universal. Pero el vai no declinar aquí en galego, en situación galega, pero situación tamén masculina, universal en todas as sociedades onde o sexismo prima. E entón, efectivamente, en primeirísimo lugar isto, o avaro, até avaro para con el mesmo, porque pasa frío, ten que se cobrir cunha manta e unha pucha, e nela, con 2 trazos e medio nada máis, ela case que non ousa entrar. Efectivamente, está atemorizada. Ese capital é posible, pois naturalmente, entre outras cousas, grazas ao traballo gratuito dela a través da institución do matrimonio. Noutra obra de Castelao, na única obra dramática, o teatral, nos vellos non deben enamorarse, unha obra tamén moi mal entendida, é fundamental o factor clase social e posición de protagonistas e de antagonistas ou viceversa. Podemos considerar protagonistas os homes, don Saturio, don Ramonciño, o fin de caste da fidalguía, un Valdreu completo, ou don Fuco. E antagonistas as rapazas, Lela, Pimpinela e Micaela, ou viceversa, porque elas tamén as podemos considerar protagonistas. Pero que é o definitivo para entender ben a obra? Eles non aproveitaron o carpe diem particular, non souberon xestionar as súas vidas no seu debido momento, e de vellos queren comprar o favor sexual, e é que efectivamente é o que a obra a mostra. Elas quen son? Elas non son da súa clase social. Don Saturio é farmacéutico, e os outros son propietarios de terras, e don Ramonciño, pois iso, un fin de caste. Elas son rapazas populares, mesmo unha delas no máis baixo xa da miseria dos proxenitores, empuxada a casar con don Fuco para sacalos a eles da miseria. É dicir, que isto entón, non é que Castelao nos ofereza leccións morais, sino que a mostra nunha obra de arte total en que el se inspira moitísimo no ballet de Diaghilev e no teatro xaponés que tivera ocasión en concreto de contemplar en París. Unha obra de arte, por tanto, vanguardista, efectivamente, unha obra de arte moderna, pero desde a economía galega e desde a socioloxía galega, e que non puido ser estreada até en Buenos Aires en 1941 e aquí na Galiza até moitos anos despois. Por iso que, insisto tamén, un dos estudos do libro ten a ver con esta obra de Castelao. Como digo, este é un exemplo, seguimos agora xa para ir acabando e non abusar máis da paciencia e da atención de vostedes. Este tipo de formato é, xa o vemos, o grabado de buxo ocupa a maior parte, mas o P xa é fundamental. No álbum Nos, as 50 estampas do álbum Nos xa é tamén o mesmo procedimento. Son estampas de gran tamaño, publicadas en exposición por toda Galiza nos anos 16 e 18, mais publicadas en Madrid en 1931. É unha especie de credenciais da Galiza ante o novo regime, a República Española,
que se instaura neste mesmo ano. E despois xa temos o ponto medio exacto, o ecuador exacto, en cousas, ese 50-50, ese 50% con toda esa actitude, e a obra literaria posterior xa vai ser con moito máis peso do literario e moito menos do gráfico. E entón aí temos xa os dous de sempre, a novela, en 1934, onde xa o peso artístico cae do lado pleno da literatura, da novela, aparecen unhas poucas, moi poucas, ilustracións do autor, de Castelao, e xa, finalmente, retrincos, eses 5 relatos de carácter autobiográfico, pero tamén con esa dimensión socio-biográfica a respeito de moitos máis elementos do país, a comezar polos emigrados, pois retrincos xa non vai levar a edición original un deseño de vagaría do seu grande amigo, o grande dibuixante que tanto admiraba e tanto quería a Castelao. De maneira que esta sería efectivamente a evolución. Polo medio, Castelao vai claramente 121, páxina 121, vai intervir a primeira, aí está, vai intervir claramente no debate público. Falamos do matrimonio, falamos da emigración, que aparece aquí a través de varios espellos significativos. Lembren o conmovedor relato o pai de Migueliño, recordan, verdade, o pequeno que só coñece o seu pai por unha fotografía que ele adora, e claro, cando vai coa nai procuralo, pois todo home lanzal que ve, ben fardado, ben traxinado, ese meu pai lánzase e non era, claro, até que descobre a nai abrazada a un home fraco, avellado e deteriorado, é dicir, as consecuencias da migración. Pero, en fin, hai moitas máis referencias. Mais, o outro tema, en pleno debate nos anos 20 e aínda nos anos 30, mais nos anos 20 en concreto, era o dereito ao sufragio feminino, o dereito ao voto para as mulleres, un dereito negado. Entón, aí temos esa familia monoparental a galega, fíxense a circularidade de unha, aspas, sagrada familia, concretada aquí, en Bella, nai ou sogra da nova, a nova avellada, coas maus ancheadas, claro, do traballo, e o pequeno que dorme no colo da nai, pois se cadra vencido tamén polo traballo, porque non era extraño o traballo infantil aquela altura. E o pé di, fala ela a muller nova: anque o meu home vai fora, non terei voto, pero seguirei pagando todos os trabucos, é dizer, todos os impostos. A palabra trabuco xa é unha metáfora instalada no galego desde o século XIX. Ben, o que escreveu, o que se viu impelida a escrever a revolucionaria francesa Olympe de Gouges en 1791, cando, unha vez redixida e proclamada polas altas autoridades revolucionarias a Declaración Universal dos Dereitos do Home e do Cidadán, ela viuse impelida a ter que escrever a Declaración Universal dos Dereitos da Muller e da Cidadá, e a expresar claramente si temos dereito a subir ao cadafalso, como claro que eran, ela mesma morreu, perdeu a cabeza cortada na guillotina, como Madame Roland, como tantas máis. Si temos ese dereito, tamén debemos ter o dereito a subir aos escanos da Asamblea Nacional. Entón, por iso ten escreve ese complemento imprescindible. Aínda nos libros de texto é moi recente que cando se falaba
do sufraxio universal, pois que se indicase o que algúns ou algunhas estábamos afónicas de repetir, o sufraxio universal masculino, porque o feminino foi moitísimo máis heródico, foi moito máis posterior. Castelao aquí tamén en clave galega, da maioría social galega, da maioría laboral. Non terei, o meu home vai fora, emigrado, ou un mariñeiro de altura, o que fose. Non terei voto, pero seguirei pagando todos os trabucos, é dizer, é suxeito fiscal, é menor de idade legal como muller, pero é suxeito fiscal. Pois ben, este tipo de intervención Castelao vai na usar como fertilidade extraordinaria para temas. E xa ao final imos 137, imos reparar nalgún testemunho gráfico literario tamén absolutamente estarrecente, que ten a ver co que denominamos hoxe de forma convencional memoria histórica. Aí temos a muller paisana tamén, calquera antepasada nosa, non ora en ningún templo, ora ante o cruceiro. O cruceiro é, claro, un símbolo cristián, por suposto, un monumento cristián, pero con antecedentes moi anteriores ao cristianismo, porque é un sinalador de camiños. Só se pode axeonllar perante el. E o pé da estampa de queiman, rouban e asesinan no teu nome. A seguinte estampa, pois é xa tamén absolutamente estarrecente, tamén con figura feminina violada e mutilada, e a lenda na porta arriba España, e a pouca voz que ainda lle queda a ela, cobardes asesinos. Seguimos, penso que temos alguna máis, así na 138, seguimos, tamén o paraíso feixista, e a seguinte, terrível, tamén, todo pola patria, a religión e a familia. E xa, finalmente, esta pietá a galega, terrible, non? Mataronlle un fillo, xa o delirio, ela abraza un tronco. E esta, que lles confeso que cando a vin por primeira vez na estampa original, o único que me provocou foi botarme a chorar, sen máis, porque o terror, é dizer, toda a heroína é ela, por iso está, claro, engrandecida, denantes morta que aldraxada. Os matadores ou os que querían ser os persecutores e os matadores, se ela non se autoinmolase, pois están empequenecidos e parecen bechos, case parecen figuras animalescas. Ben, pois digo que eu fiquei absolutamente admirada do terror dela de lanzarse ao vacío, refletido en dúas pontiñas absolutamente minúsculas que son os ollos. A min que me pareceu, ou que me parece, sempre que a volvín ver a mesma impresión, un auténtico prodixio. Pois ben, todo isto Castelao se fixo, ademais, por riba, un grave problema xa de cegueira. Eu tive a sorte de poder falar co médico pediatra Pedreira en Lugo, Xesús Pedreira, que fora pois o médico de nenas, o pediatra da miña irmá e de min de nenas, e el contoume, coincidiu en Valencia con Castelao. En Valencia Castelao é onde deseña, como sabemos, Galicia Mártir e Atila en Galicia. Conxeniaron, víanse moitos días por galegos, claro. Entón, pois, contaba el que Castelao de Pedreira, que lle parece, despois de debuxar unha estampa? El dicía de Castelao, pero como me pregunta
que me parece isto unha maravilla, digo, eso, o que vostede diga, eu non vexo, de un ollo non vexo nada, e do outro ollo vexo nada máis un redondeliño. E entón ele explicaba que a feitura, el tiña a estampa composta mentalmente e logo ia facendo por cuadrículas de unha forma moi particularizada até pensar que a tiña coberta. En fin, isto en definitiva pois aínda concede moito máis valor a súa obra. Publica Milicianos en Nova York, as estampas de Castelao van viaxar da Unión Soviética a Suecia, van ter presenza en China, van naturalmente en Cuba e nos Estados Unidos de Norteamérica ao compás en tantas ocasións do seu exilio. Vai ser nomeado presidente honorario das Sociedades Negras dos Estados Unidos por ese presente, ese agasallo artístico dos debuxos de negros, da súa cultura, dos seus bailes, das súas danzas, da súa pobreza, da súa discriminación. Todo isto vai aparecer tamén. E, en fin, pois, como xa sabemos, por documentación e por testemunhos fotográficos, pois o seu enterro en Buenos Aires, segundo algunhas fontes, pois foi similar ao de un xefe de Estado, porque eran imensas as carrozas e as flores que acompañaron a comitiva, e o papel que hai que destacar sempre de Virxinia Pereira, a súa muller, que sempre defendeu, como ela mesma dixo, como unha leona, ese legado e esa limpeza do que Castelao efectivamente fora en vida, do seu papel como alma mater do nacionalismo galego e despois da súa obra naturalmente artística. E ben, pois todo isto é o que no libro eu quero que sirva como convite a irmos á obra de Castelao, a que poda ser en directo, a facsimilar polo menos, ou a editada inclusive outros anos. E naturalmente, como moi ben e lucidamente escreveu no seu día Ricardo Carballo Calero, pois a que saibamos que Castelao escreveu sempre en galego, como el mesmo se definiu, e Castelao escreveu sempre en Galiza, e non, como denunciaba Carballo Calero, que algúns quererían que Castelao fose o autor de, algunhas veces, en Galicia, mais non. Castelao é autor de sempre en Galiza. Obrigadísimo.